conselleiro, vostede aprendeu bastante ben a do señor Feijó, aprendeu a mentir e non poñerse colorado. Unha característica moi importante parece ser para sobrevivir na política. Vostede pide alternativas. Eu non penso caer na trampa do que teño definido, pero non por insultar, sino por definir como a palabra máis aproximada ao que o señor Feijó do seu goberno é trampas de trileros. Pide alternativas, xa as damos. Claro que as damos. Dámola seguido, e en serio, ademais. Outra cosa que a vostedes non lles importe nada as alternativas reais para este país. Eu pídolle que non minta, señor conselleiro. Que non minta, di datos ao chou que di. Os datos que eu din son o relato do fracaso dun goberno incapaz e que, ainda encima, traiciona este país e a cidadanía. Os datos que eu din son, e se non desmintamo, o relato dese fracaso, señor conselleiro. Eu fixen un balance de cando vostedes chegaron e como estamos agora, en varios datos que creo eu que son importantes para a vida das persoas. Falei do eólico e vostede non foi capaz de decir aquí cantos megavatios se instalaron en 2014 e cantos se instalaban en 2009. Si quere un debate honesto, veña aquí de un debate honesto e diga cantos megavatios se instalaban no 2009 e cantos se instalan en 2014. Ou diga cantos megavatios se instalan no concurso eólico. E non minta, dicindo que 83% dos megavatios siguen o concurso. Mire, que seguir no concurso non costa nada. E que Gas Natural, gracias a súa amnistía, renunciou ao 41% dos megavatios. Pero o resto, o que según vostedes sigue no concurso, xa dixo que o conxelaba ata nova orden. Verdad? Instalarse ningún só megavatio dun modelo que, por certo, nos non compartimos, pero é o seu fracaso. Vostede fale do sector lácteo e do que fixeron con alimentos lácteos, unha vergoña, un despilfarro de diñeiro público gastado de xeito caciquil, con dous responsables do Partido Popular colocados por vostedes tomando decisións con vostedes e ao final 80 traballadores na rúa, débedas cos gandeiros, cooperativas en quebra, etc. Ainda non pediron perdón nin disculpas por esa desfeita. Emprego industrial, señor conselleiro, é dicir datos ao chou que vostedes destruíron máis do 20% do emprego industrial? Sí ou non? Innovación, señor conselleiro, é dicir datos ao chou, dicir que no 2009 se investía o 1% do PIB, en 2014 investiuse o 0,86, señor conselleiro, é dicir datos ao chou? Cando vostede fala de financiamento, por que non fala da súa xestión coas caixas de aforro? Ou é que son anécdotas? Ou é que cando vostedes chegaron non había sistema financeiro galego? E agora que hai, señor conselleiro? Que hai? Que sistema financeiro temos? Ou é que iso non é responsabilidade súa, dun goberno galego? Ou é que vostedes non destruíron emprego? Porque vostedes falan do bipartito sempre. Vostedes falan do bipartito, pero os datos objetivamente eran moito millores cando se viu o bipartito que hoxe en día. Vostedes destruíron miles e miles de empregos. Vostedes expulsaron investigadores, centos de investigadores deste país, e ven a falar de talento. Donde está o talento? Donde está o talento? Xa non lle falo de estadísticas, todo o mundo conocemos a donde se vai a xente preparada. Aquí non ten donde aplicar o seu coñecemento. En ningún sector. A xente que estudia, os investigadores teñen que sair fora pola falta de oportunidades deste país. Igual que esa falta de oportunidades nos leva a ter unha crise demográfica sin parangón. 17.000 galegos e galegas menos no ano 2014. Porque nacen menos persoas das que morren e porque se van máis das que veñen. E iso é sintomático dun país que non ten oportunidades, que non ten industria, que non ten oportunidades de emprego para as persoas. O naval, señor conselleiro, sí, o naval, onde están os 1.400 empregos que dixeron que iban a crear cos contratos de PEMES? Según os datos da patronal non chegan ni a 300. É certo ou é un dato chou? Eso, señor conselleiro, desmíntame si é certo ou non. Non lle tomen o pelo a cidadanía. Non nos tomen o pelo a nós, pero sobre todo non lle tomen o pelo a cidadanía. Escenario de recuperación, innovación, pero que innovación promoven vostedes? Cal foi o seu esforzo en innovación? Se vostedes mesmos incumplen os plans estratégicos, que xa perdemos a conta deses plans estratégicos, donde fan máis esforzo en pensar o nome.
porque no resto non fan ningún esforzo en facer unhas previsións realistas. Vostedes sí que fan previsións ao show. E no plan estratégico 2010-2014, neste momento, antes de empezar con novas fábulas, señor conselleiro, tiñan que ter feito un análise de por que as previsións dese plan estratégico de 2014 fallaron tan estrepitosamente. E se non fallaron tan estrepitosamente, veña aquí despois e desmíntame os datos que lle din. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Grupo Socialista, señor Losada.